O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, salientou esta mañá que durante o ano 2025 o Servizo de Mobilidade de Ourense, dependente da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deporte, atendeu un total de 3.691.768 usuarios, un incremento do 13,4% respecto ao ano 2024. Un conxunto de actuacións que o que tenden é ir adaptando o servicio ás necesidades dos nosos veciños e veciñas. Destacar tamén o servicio de transporte integrado, temos máis de 7.100 alumnos, con alto volumen de transporte, tamén integrado á demanda cos usuarios, e hoxe comeza un novo servicio que comunica Ribadavia con Ourense, a partir das 14:20, co gallo de atender aqueles que poidan vir a Ourense a facer os seus estudios ou tamén a incorporarse ás súas tarefas laborais durante a tarde. Durante o ano 25 realizáronse un total de 1.305.938 viaxes que tiveron algún tipo de bonificación, o que supuxo un total de 1.321.000 euros bonificados. O investimento realizado pola Xunta a través do Plan de Transporte Público de Galicia ascende a 160 millóns de euros, o que permite que o 97% dos galegos teñan unha parada de autobús interurbano a menos de 1 quilómetro do seu domicilio.